Con tan só 22 anos, Ana Peleteiro xa fixo historia no atletismo español, co bronce acadado no Mundial de Birmingham. As impresións foron moi boas, estou super contenta porque ao fin e ao cabo pois era algo que polo que estábamos traballando e chegar a un campeonato tan importante que todo sala perfectamente, pois sempre é super positivo. Unha vez aquí en casa, pois o único que teño na mente de recordo é pois eso, uns recordos super bons e moitas ganas de seguir traballando. Pero o salto de 14:40 que lle subiu ao podio non é froito da casualidade. Detrás están horas de interminable esforzo e traballo, así como a vontade de superación que lle levou a deixar atrás un baixón na súa carreira para converterse nun referente do atletismo a nivel internacional, grazas en boa parte á confianza do seu adestrador Iván Pedroso. Bueno, Iván é unha persona moi que sempre aspira ao máximo, non? Pois eso ao fin e ao cabo, como teño todos os días, pois sempre tes eso na cabeza, pero sabía que era algo moi difícil, que tiña que chegar ali e facelo o mellor posible, que todo salía perfectamente. Sí que estaba na miña mente, pero sabía que era algo moi difícil de conseguir. A pesar do éxito colleitado, Ana Peleteiro non se confía e continúa cos pés na terra. O obxectivo agora é seguir mellorando, coa vista posta xa no Campeonato Europeo que se celebra en agosto en Berlín. Pois agora é preparar o Campeonato de Europa de Berlín, e pois eso, seguir entrenando forte para facer marca personal no verán e colocarme nun bo posto no ranking mundial. Orgullosa da súa medalla, Ana camiña con paso firme cara unha carreira de seguro repleta de éxitos que non fixo máis que comezar.